Moi boas tardes a todos e benvidos a unha nova edición da Labranza na que viaxaremos ata a comarca de Valdeorras, pero iso será na segunda parte do programa. Antes imos falarlles de kiwis. E é que, aínda que a súa chegada é bastante recente, o certo é que a actinidia, a planta da que saen os kiwis, tivo unha implantación moi exitosa na nosa terra, ata o punto de que hoxendía Galicia representa máis da metade da produción de kiwi de España. Agora que estamos no tempo de podar o kiwi, imos darlle unha serie de consellos para poder ter unha boa colleita na próxima campaña. As condicións de poda tamén influen moito na sanidade da planta, así que veremos que recomendacións sanitarias hai que ter para evitar futuras infeccións. Hoxe en día, o kiwi é unha froita familiar para todo o mundo. E o seu cultivo está estendido por toda Galicia, especialmente na zona atlántica. Pero a historia da difusión internacional desta planta de orixe chinesa é moi recente e está indisolublemente asociada a outro extremo do planeta, o arquipélago de Nova Zelandia, xustamente nas antípodas de Galicia. Así o contaba o programa Galegos no Mundo, na visita que fixeran en 1989 a este país. Unha proba da semellanza climática con Galicia, un rasgo de enlace, é precisamente o kiwi fruit, unha froita neozelandesa por excelencia, pero de orixe chinesa. O nome popular desta froita veu dun pequeno animal, unha especie de polo peludo e con pico largo, que é a mascota do país. Incluso está na bandeira neozelandesa, por eso naquelas terras kiwi é sinónimo de todo o que se refire a Nova Zelandia. As primeiras plantas de actinidia, que é o nome botánico do kiwi, foron traídas a Nova Zelandia en 1906 por un tal Alexander Alixon, que trouxo a semente das ribeiras do río Jansenkian. En principio, os neozelandeses tomaron esta planta e o seu froito como ornamental, xa que o cultivo industrial comezou a partir de 1940, sobre todo na zona de Tauranga, na abadía de Plenty, na Illa Norte, onde está concentrada case o 90% da produción nacional. En 1969, hai agora 45 anos, fíxose a primeira plantación de kiwi de Galicia, na parroquia de Borreiros, no concello Pontevedrés de Gondomar. Chegou da man de José Fernández López, o fundador de Pescanova, que impuxo o apoio financiero, e do enxeñeiro agrícola Carlos del Río, quen foi o responsable de traer e desenvolver en Galicia este cultivo a toda entón descoñecido. Nos, no ano 69, entramos en relación cunha compañía alemana que vendía kiwis importados de Nova Zelanda en seu país. E chegouse á conclusión de que o ser a Baía de Plenty, que donde, a zona onde máis se cultiva Nova Zelanda, antípodas da provincia de Pontevedra, aquí podíamos ter unhas condiciones idóneas para producir este fruto. Efectivamente, tanto na forma climática como na orografía do terreno, a Baía de Plenty é moi parecida ás Rías Baixas. Para min que casi é un calco. Eu conocín aquelo, é unha forma, é un país moi semellante. Na actualidade, o cultivo do kiwi está estendido por todo o planeta. Italia, Nova Zelandia e Chile lideran o mercado e concentran eles só as dúas terceiras partes da produción mundial. España ocupa a novena posición entre os países productores, cunhas 1.400 hectáreas de superficie e unha produción de preto de 18.000 toneladas. Galicia é, con diferencia, a principal productora do Estado, concentrando máis do 60% desta produción, nomeadamente nas zonas costeiras da provincia de Pontevedra e do sur da Coruña. Precisamente agora, a principios de ano, prodúcese a operación máis importante para poder obter unha boa colleita de kiwis, a poda. Esta plantación de kiwi está localizada en Gollán, no Baixo Miño, a principal zona productora de Galicia. Vén de ser alugada pola empresa Kiwi Atlántico para facer probas experimentais. E agora toca podala para que dea bo froito o inverno que ven.
A caída da folla marca o inicio da época da poda no kiwi, entre decembro e febreiro, cando as plantas están en parada vegetativa. O primeiro paso na poda do kiwi é retirar as varas que xa deron froito o ano pasado e escoller as varas novas das que sairá o froito da próxima campaña, xa que o kiwi fructifica só en madeira nova do ano. Pois o primeiro criterio xeral é que as ramas como esta que xa deu produción o ano anterior, esta rama xa non nos interesa. Interésanos unha como estas de aquí atrás, que son novas, que saliron durante a campaña que vén de rematar e que poden ser as que sustenten a produción do ano que vén, sempre cando deixemos en toda a súa longitude, que son normalmente aproximadamente entre 15 e 20 yemas. Entón, cortaríamos aquí, eliminaríamos todo o que xa produciu e poderíamos deixar esta rama que é boa para a produción do ano próximo. O contrario de outros cultivos máis coñecidos en Galicia, como a vide, a do kiwi é unha poda longa, na que non se lles quita longitude ás varas de renovación, xa que a fructificación adoita producirse nos gromos terminais da vara. No kiwi hai que pensar que as varas do kiwi, a planta do kiwi é unha planta que ten tendencia a producir máis hacia a punta. Entón, interésanos deixar varas longas, suficientemente longas. Non sería adecuado, por exemplo, deixar varas de 6 ollos. Interésanos deixar toda a súa longitude, se pode ser máis de 15, mellor, porque se deixásemos solo os primeiros 6 ollos ou 5 ollos, prácticamente non sairían brotes fértiles, solo sairían brotes improductivos. O único que faríamos ano tras ano sería embellecer a planta e non sacar producción. Unha rama como esta, que pode ter aproximadamente 20 ollos, se a cortásemos por aquí, a partir do cuarto ou quinto, estaríamos a perder todos estes ollos, estas yemas hinchadas, que son as boas para a producción. Nas plantacións de kiwi hai plantas femia e plantas macho. A función das plantas macho é a de producir flor para despois polinizar. Cantas máis polas se lle deixe, menos vigor terá, co que dará máis flor, máis pole, mellorará a fecundación e o callado dos froitos, que sairán de maior calidade. Pódese lle dar algún retoque agora, pero o forte para sanear os machos farase cunha poda en verde aló polo mes de xuño. No que son os meses do inverno, o que se podan son as plantas femia. As plantas macho teñen un tratamento específico que consiste en podalas no momento que rematan a súa función, que é producir flor. E isto ten lugar pois no mes de xuño ou primeiros de xullo. A hora de facer a poda do kiwi é fundamental desinfectar ben as ferramentas para evitar contaxios entre as plantas. Alcohol, auga oxixenada ou mesmo lixivia diluída son bos desinfectantes e haberá que aplicálos ao comezo e despois de podar unha vara ou unha planta enferma. Se temos plantas enfermas dentro da nosa plantación, é interesante xa durante a campaña anterior, durante os meses nos que hai vexetación, telas marcadas, porque agora, cando chegamos a podalas, non vamos distinguir cales son as enfermas ou sospeitosas das sanas. Entón, o máis interesante é esas plantas deixalas para podar para o último, desinfectar as tixeiras entre planta e planta para evitar a contaminación ca nosa propia poda, que pasemos a enfermedade dunha planta a outra, e ao mesmo tempo eliminar a madeira e queimala inmediatamente. Nas plantacións onde xa hai problemas de PSA, onde xa se pode decir que toda a plantación está en maior ou menor medida afectada, pois aí é interesante desinfectar as tixeiras periódicamente cada X plantas ou ben entre planta e planta se o que estamos a cortar é unha madeira que xa vemos que ten algún tipo de síntoma ou que quedou seca da campaña anterior. A ameaza da bacteria PSA, que está causando perdas nos principais países productores de kiwi, xa ten o noso sector seguindo un protocolo de prevención para evitar a súa propagación.
Pois no tempo da poda, aproveitando que é un momento que estamos a causar moitas feridas á planta, moitos cortes, algúns deles incluso de diámetros elevados, pois é interesante facer polo menos un ou dous tratamentos con produtos de cobre. Desa maneira facemos unha pequena desinfección, sempre útil especialmente para problemas de fungos e sobre todo de bacterias, da PSA concretamente. Tamén é unha práctica interesante o sellado dos cortes de diámetro superior a 25 milímetros aproximadamente, que pode ser unha circunferencia como unha moeda de 2 euros, pois os cortes que sexan máis gordos que iso, é interesante tapalos con algún tipo de cicatrizante para evitar a penetración de fungos da madeira. Tamén se recomenda desfacerse dos restos de poda que poidan estar enfermos para evitar que fungos e bacterias queden latentes no sol. Nas plantacións onde non hai problemas fitosanitarios, a madeira, os restos da poda, pódense acumular no medio das filas e pasar un tractor con unha desbrozadora, porque eses restos triturados poden ser unha fonte importante de materia orgánica e de nutrientes. Ahora ben, donde hai riscos de enfermidades ou donde sabemos positivamente que hai algún tipo de problemas ou ben de enfermedades de fungos da madeira ou ben de PSA, é preferible eliminar a madeira, retirala inmediatamente da finca e queimala. Con todos estes cuidados, haberá máis garantías de éxito para ter unha colleita sa e abondosa na próxima campaña. A cooperativa